facendo cursos, formándose... O secretario xeral do PSDG-PSOE Gonzalo Caballero visitaba o pasado venres Chantada, onde o paso polo obradoiro de queixos de Airas Moniz foi tan só un dos múltiples actos da xornada. A presentación oficial de Raquel López como candidata á alcaldía de Chantada para as vindeiras municipais e a cea que serviu para simbolizar esta reelección foron outros dos eventos nos que estivo presente o líder do PSDG acompañado doutros integrantes do partido no ámbito provincial e local. Para estar en contacto con actividades económicas, coa sociedade, coa cidadanía en Chantada, con a ocasión da presentación de Raquel como candidata do PSDG á alcaldía do Concello. E a verdade é que vimos en primeiro lugar de facer unha visita aquí a Airas Moniz, e a verdade é que a capacidade de entender como cando hai traballo intenso, capacidade de emprendemento e vocación a unha actividade do sector primario moi importante, pois hai posibilidades de abrir mercados, de abrir posibilidades de futuro e de xerar un produto diferenciado. Por lo tanto, é unha visita dentro da que estou facendo no conxunto do país, de Galicia, recorrendo concello a concello, bisbarra a bisbarra, cun PSDG que está fortalecido, que está abrindo unha nova etapa, que quere abrir nos distintos concellos e que quere tamén un impulso de cambio e de dinamismo para o Concello de Chantada a partir do ano 2019. Ese é tamén un reto e, polo tanto, é un placer pois estar aquí cunha compañeira que é socialista, que é unha profesora coa súa propia dinámica profesional e a súa propia trayectoria, que ven a política a participar e a servir, que ademais é muller, que é nova, que está preparada, que ten vocación, que ten un comportamento de dignidade e de honradez na política que a fai envidiable e que ten todas as condicións para ser unha magnífica representante política nas tarefas que a cidadanía lle encomende. López foi reelixida por aclamación para encabezar a candidatura nos comicios de 2019 nunha recente asemblea do PSDG en Chantada. Este anuncio foi o primeiro en facerse oficial na carreira electoral para as municipais en Chantada. O reto, en realidade, xa comezou hai moito tempo. Levamos traballando durante a outra legislatura, tamén esta legislatura, convencidos de que Chantada se merece un equipo de goberno que loite pola veciñanza, que non permita que a xente caia na resignación e que confíe na ilusión que dende o Partido Socialista temos posto para as vindeiras eleccións municipais do ano 2019. Nun momento no que ninguén aínda formalizou ser candidato para esas eleccións, nos damos un paso adiante con valentía, con determinación, con convicción, tamén coa tranquilidade de ter traballo feito antes e cun equipo, con toda a humildade vou a dicir, moi traballador. Somos xente currante e xente que temos moitas ideas para poñer enriba da mesa para Chantada. Os impulsores da queixería emprazada no lugar de Outeiro, en San Salvador de Asma, fixeron unha detallada visita guiada para darlle a coñecer á comitiva o proceso de elaboración das súas variedades de queixos artesanais. Recoñecido xa na alta hostalería e tamén con algúns premios dende que se botaron a andar hai escasamente 2 anos, pero esta non foi a única visita dos membros do PSDG na maratoniana tarde do venres, onde tamén se reuniron coas asociacións culturais Amigos do Folión e do Entroido Ribeirao. O presidente da Deputación de Lugo, Darío Campos, tamén participou. Primeiro firmamos un convenio co club de baloncesto e agora viñamos a apoiar un pouco a nosa candidata para as eleccións municipais e tamén ver algún dos proxectos que, como dices tú, do rural e para o rural, non? Eu creo que ademais é un tema que a mí me interesa, me apasiona porque, bueno, ao final son veterinario e tamén coñezo ben o rural e este sector, non? E creo que este é un exemplo de como facer un traballo ben feito, con dedicación, con tempo, con paciencia, pero que tamén eu creo que buscarlle un valor engadido ao leite, non? Un leite que aquí se produce en abundancia, pero que moitas veces non se transforma e acaba marchando de aquí sin ese valor engadido que é o que se trata de darlle, e estamos vendo un exemplo que con esta familia que están traballando ben, con moita calidade e que, bueno, con moito acerto, e creo que teñen vendido todo máis que tuveran e iso creo que é interesante, que hai que seguir poñendo en práctica de exemplos deste tipo e diferenciarse en algún produto que podamos sacar ao mercado e facernos diferentes, non?